Es unha actuación fantástica que nos denominamos refuxios climáticos. Teño que agradecerlle pois, ao Concello de Castrelo de Miño a súa planificación, porque ten clarísimo xunto co seu equipo de goberno que é o que quere para o presente, pero tamén para o futuro dos seus veciños, e a convocatoria do resto dos concellos, porque tamén nos dá a oportunidade de trasladarlles de primeira man en que vai a consistir este segundo ano, polo cal quitamos esta línea de axudas. Agradecer a visita da conselleira hoxe aquí, agradecer esta orden de axudas que aos concellos pequenos, como viu a conselleira, é un sitio fermosísimo, agradecer que estén os alcaldes do Ribeiro aquí apoiándonos. Nós somos unha comarca unida, polo tanto creemos que indo da man somos moito máis fortes, e así o demostramos. E, bueno, a actuación xa se viu conselleira, sale unha segunda fase que hoxe saliu publicada e nós intentaremos acceder para facer unha segunda fase nesta actuación tan fermosa que fixemos aquí tamén. Os refuxios climáticos que pretenden pois ter plazas máis verdes, ter camiños máis sombreados, entre outras cousas, pero sobre todo espacios máis amables. Agora no inverno temos que planificar o verán, e no verán temos que planificar o inverno. Por lo tanto, aquí do que se trata é que cando teñamos 40 grados poidamos sair, estar a unha sombra e disfrutar pois, dun encanto e dun espacio maravilloso como que comprobamos no día de hoxe. E despois, no verán, pois organizar para que poidan facer outro tipo de obras que en breve sairán e das que tamén foi beneficiado este Concello, que en este caso trátase de abastecemento e tamén saneamento. Por lo tanto, eu animo a todos os concellos do Ribeiro a que fagan o mesmo que fixo o de Castrelo de Miño e, por lo tanto, que teñan uns espacios naturais donde poidan convivir pois, a nosa flora, a nosa fauna, pero, sobre todo, no que temos que pensar son nas persoas.